Hola, que tal? Benvidos. Con catro analistas abordaremos a actualidade de Santiago, de Galicia e de España. E acompáñanme nesta mesa de faladoiro eh, María Sierra, que tal María? Hola, que tal? María Abogada, Pepe Castro, que tal Pepe? Hola. Pepe xornalista, tamén e pola outra banda, María Ovelleiro, que tal María? Hola, boa noite. Xornalista e directora de Sermos Galiza. E Antonio López, que tal Antonio? Hola. Que había tempo que non estaba aquí neste plató e agradecemos que volva. Encantado. Ben, pois vamos a empezar por Santiago como é costume e antonte, 13 de martes, cruzábamos ao Ecuador do mandato das corporacións municipais concretamente a Santiago, que foi cando tomou posesión e hoxe pola maña o alcalde eh, anunciaba a posible redistribución de funcións para cambiar algunhas competencias de algunhas concellerías, concretamente a súa na súa, na súa na alcaldía, que asumirá el algunhas de, de de outras por distintos motivos, non? Bueno, este a noticia desta mañá e tamén sobre isto facía el unha valoración e tamén a facía o o boceiro do Partido Popular, e, digamos, o líder da oposición en Santiago, que vamos a escoitar xa neste momento. O entrenador non está á altura do equipo, non está á altura da cidade, pero creo que tamén despois de dous anos o entrenador o que é máis grave é que non está ilusionado polo que representa e polo proxecto que debe de elevar cara adiante. Por tanto, se si temos un entrenador que non cree no equipo e temos un equipo realmente malo, pois por desgraza para Santiago o que poderá acontecer é que a cidade baixe a segunda división. Partido Popular en eh, descendernos administrativamente a regional preferente por sentencias judiciais e pola corrupción. E dende aquela recuperamos o club, saneámolo, temos un equipo de canteira participado. Seguindo co simil futbolístico, podríamos decir que cando eh, un partido como o PP ficha unha estrella como Agustín e, e logo sale unha anelca, pois eh, a verdade é que eu entendo perfectamente que, que no PP estén preocupados, porque cando pagas moito por unha persoa que era o número 3 do partido e chega, perde eleccións. Ben, pois, eh, bueno, habría que ao mellor explicar pois, que non son moi futboleiros, a mí tuveron que, que contar que significa un anelca, parece ser que foi un xugador do, do Real Madrid que se fichou pagando unha gran cantidad de diñeiro e que despois pois, non deu moi bon resultado. Non? Entonces, bueno, e hai outra cuestión tamén que a min ultimamente me chama atención, que casi todos os políticos agora sempre buscan símiles futbolísticos, debe ser porque os entendemos todos, non sei, Pepe, tú que conoces as dúas cuestión. Si, sí, hombre, eu creo que <laughs> os términos futbolísticos si sí que os manexan, efectivamente Anel que un xogador que fichara o Real Madrid no seu día por moito diñeiro, da que era moitísimo diñeiro, pero comparado coas cifras de hox era unha anécdota, es decir, non significaba prácticamente nada, non? E despois foi un fiasco. Bueno, eu non me atrevo a dicir que nin que Agustín Hernández nin que o actual mandatario de Santiago sexan fiascos, pero tampouco dáme impresión de que non dan moito a medida do que require e do que merece e do que necesita esta cidade. Eu alegrome, dicías ao principio, que iba a facer unha remodelación de, do seu gabinete, bueno, creo que sí que é necesaria, porque realmente deixa moito que desear. Eu non sei cal é o modelo de ciudade, de cidade que quere facer o actual alcalde. E non sei, o día de mañán, dentro de dos anos, se si non sigue na alcaldía, por que quere que xa recordado en Santiago. Realmente, eu non o sei. Non sei porque a relación co comercio, co pequeno comercio non é boa, a atracción de investimentos empresarios para a ciudade de... tampouco non houve na primeira no primeiro ano, sobre todo, eh, digamos que a circulación pola rúa deixaba moito que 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 vai a redundancia porque había moitas fochancas famosísimas en en todas as partes que tardaron en tratar. Tardar. Pois hai tres temas que eu creo que o van a marcar e que van a marcar esta segunda parte. Unha é eh, aquela teórica subida de, de, de impostos que quixo facer que lle impideu a oposición. Eu creo que nese momento el se conta de que para gobernar e tomar decisións hai que ter escanos suficientes a maioría. Punto número un. Segundo, a dependencia. Eh, eh, a dependencia é un problema tremendo en todos os concellos. Bueno, había recursos e había un cupo de horas que creo que eran 8.900 horas que se podían xestionar durante o mes cos recursos que había. Bueno, pues quedaron 5.700 en blanco, sin utilizar prácticamente. non. E despois a xestión deste último problema dos ocupas, que tamén creo que deixa moito que desexar, ao mellor despois volvemos sobre este tema. Si, sí, bueno, se podes facer así un, un análisis inicial, eh, María, María Obelleiro. Si sí. temos dúas Marías aquí na, na mesa. Ben, eu penso que aquí hai un feito indiscutible e é que volveu a normalidade institucional o Concello de Santiago despois de, dun período bastante negativo, con bastante prexuizo como foi o do goberno do Partido Popular un goberno regresivo no social, tamén no cultural e mesmo no, no lingüístico un goberno polo que pasaron tres alcaldes en tan só un mandato, un, un feito inédito eh en que estaban pois nove persoas, nove concelleiras e concelleiros mm. inhabilitados. Eh, isto quer decir que o goberno actual sexa un goberno óptimo, mm, para nada, non? Eh, eu vexo, percibo eh, esa falta de experiencia e eh, penso que vai ser positivo pois esta serie de de cambios que non se coñecen en profundidade de remodelación das das áreas de goberno, espero que iso sirva para desbloquear e para para poder devolver a normalidade eh, a cuestións ordinarias, non? Eh, moitas veces, pois, eh, con problemas na xestión, como podemos eh, recordar todas e todos a respeito dos comedores escolares, por exemplo, das escolas infantís, non? Xestións que eu penso que nas que estivo desacertado o goberno municipal é que lonxe de facer autocrítica que eu creo que unha das principais pegas que lle podemos poñer a este goberno pois se eh, tirou para adiante tratando de, de remendar a situación e eh, despois tamén podemos ver casos de, de contratos que, que remataron e que prorrogou de maneira alegal esa primeira achega. Sí, eh, bueno, en ese aspecto, no, no último que falabas, un deles é o da hora e o da e que además eh, bueno, era unha, digamos, dos proxectos estrella remunicipalizar algúns servicios e isto pois pues, eh, a mediados de, de mandato non se non se fixo, non, a parte de outras cuestións, non, María. Non, no, non no, no, se, no se sí. hizo. Yo estoy la verdad que bastante de acuerdo con lo que se ha dicho hasta ahora. Así que me gustaría puntualizar dos cosas. Una, con respecto a los nueve concejales imputados de los que yo hablé aquí durante en muchísimas ocasiones, eh, es una lástima que cuando se vuelve a nombrar ese asunto no se ponga la coletilla de que todos fueron absueltos, porque eh, a mí me consta personalmente, y por eso siempre intento romper una lanza en su favor, que eh, algunas de esas personas vieron sus vidas profesionales, personales y familiares absolutamente truncadas. Y creo que debiéramos de tener, cuando menos, la generosidad de, cuando se vuelve a nombrar el asunto, recordarle a las personas que nos escuchan eh, cómo finalizó el tema. Porque aunque su eh, honestidad, eh, lamentablemente, nunca se va a restituir por el daño que se le hizo, eh, entre otras cosas, a través de los medios de comunicación, por enjuiciarles de forma anticipada, eh, sin respetar su presunción de inocencia, ver, eh, no, cabe duda, imputadas no imputadas, cabe duda, no cabe duda, sí, pero... Creo mismo... que los medios de comunicación ahí no fan más que ser altavoz, sí, ¿no? Sí, pero, de pero, pero también hay que decir, estuvieron imputados y hay que poner la coletilla, fueron todos absueltos, como debemos de decirlo, por ejemplo, con el señor Duarte, que en estos momentos ha habido una, se ha visto en una situación eh, similar y eh, nos debemos de tener la misma prudencia con él. Eh, o, o dicho de otra manera, y, mejor, y siendo más justos, la prudencia que no se tuvo antes con otras personas. Dicho esto. Yo creo que hablamos eh, de cosas de diferentes. Yo creo María. que no, yo como abogado creo que hablamos de lo mismo. Hablamos de una situación Aquí procesal. Estamos de cuestiones hablamos de una indicios de corrupción, no. Hablamos de... de una situación procesal, una situación procesal que eh, implica que unas personas tengan un derecho hasta que estén sentenciadas de forma firme como condenados no lo fueron y por lo tanto debemos, creo yo, Pero cuando se recuerda, los podremos decirlo. informar, ¿no? De que sí, esas sí, están Sí, están sí, debemos de informar y yo como abogado y yo como abogado, que recordar no mismo que y yo como abogado recordar que fueron absueltos todos. Dicho esto, y con respecto a Agustín Hernández, eh, y ahora me, me eh, remito al vídeo del eh, alcalde, yo no entiendo nada de fútbol, eh, por lo tanto no voy a seguir ese símil porque no sería capaz de hacerlo, pero, o, o esa metáfora, pero sí eh, me gustaría decir que eh, la situación en la que Agustín Hernández... Eh, llegó al ayuntamiento fue una situación absolutamente excepcional eh, la maría la acaba de, de recordar y eh, sería injusto eh, tener en cuenta únicamente el resultado de las elecciones sin recordar y valorar las circunstancias en que agustín hernández asumió esa responsabilidad habría que ver cuál hubiera sido el resultado si se hubiera presentado otra persona que a lo mejor no hubiera tenido su capacidad de trabajo en el año que estuvo desde que cogió el ayuntamiento como lo cogió. Dicho esto, y ahora refiriéndome al ayuntamiento de Santiago, eh, yo voy a hablar como ciudadana, ¿eh? Eh, porque como no represento a ningún partido político me limito a mis impresiones como vecina. Y yo como vecina tengo que decir que Santiago yo lo percibo muerto, lo percibo triste, lo percibo abandonado, lo percibo ralentizado en su ritmo vital, no me consta cuál es el proyecto para esta ciudad, no lo conozco, no tengo constancia de que lo conozca ninguna persona de las que me rodea, acabo de escuchar a Pepe decir lo mismo, eh, la mayor parte de las obras eh, que se... Eh, vendieron, vamos a decir una palabra coloquial, no se han hecho, continúan sin hacerse las obras de la Avenida de Villagarcía, la reorganización del tráfico en Virsiedad Cerca, no ha sido revisada la gestión de los comedores municipales, tampoco la gestión de las guarderías, eh, ni qué decir de obras que no pertenecen, importantes eh, como la intermodal, etcétera, que ya sé que no se trata de gestión local pero sí que debería de haber un impulso por parte del Ayuntamiento que no ha habido, entonces a mí, eh, si me preguntas qué me queda en la mente de estos dos años, yo, honestamente, recuerdo, efectivamente, las tan comentadas fochancas durante el primer año, recuerdo eh, que hemos tenido, los que vivimos o trabajamos en el centro de Santiago, una obra absolutamente ralentizada y prolongada en el tiempo que se prometió de realización, que es la de Monteros Ríos, fin... sí, Montero Ríos, la calle Monteros Ríos y parte de General Pardiñas, que causó importantísimos daños al comercio de la ciudad, Recuerdo el la esperpéntica situación de los comedores escolares y ahora, en este inicio de eh, este nuevo año, pues la gestión de la situación de los ocupas, que creo que daría mucho que hablar y que está muy lejos de ser la que la mayor parte de los ciudadanos que vivimos o que trabajamos en Santiago hubiéramos querido para la ciudad. Eso es lo que tengo que decir. Ben, eh, Antonio, sí. rematas bueno, esta primeira ronda. Pois vendo, sabes, xa, coitado xa o que se ten dito, vamos a ver, eu penso que hai varias cousas que, que crear un escenario novo, non? Eh, o escenario destas novas corporacións, tanto en Compostela como na maior parte dos Concellos de Galicia, de un novo escenario cunhas maiorías menos estables, porque aumentou a pluralidade de representación nas corporacións locais e iso nos está, eu penso que nos está costando con carácter xeral eh, adaptarnos á nova forma de xestión decir, desde o que é aprobar un orzamento cousa que é un aspecto clave hasta a toma de decisións pois se complica porque hai que buscar consensos acordos, apoios e non estábamos moi afeitos, estábamos máis afeitos a, a xestionar maiorías. Ese é un elemento diferencial. Logo, eh estamos falando dun goberno, dunha corrente política que, bueno, liderou unha unha forza nova, e bueno, ás veces eh, liderar unha unha corrente de opinión en unha cousa e despois enganchar e poñerse a xestionar, pois exixe algo máis. E bueno, eh, quizás eh eu que está costando e non é, penso que non pasa só en Compostela, hai outros exemplos así tamén, donde se conseguiu encauzar un um, apoio popular, pero a hora de, de crear equipos de goberno, pois, pues, está costando. Eh, sumas todo isto ao feito de que, bueno, ainda estamos saindo desa crisis onde os recursos son ainda limitados, ainda temos dificultades para empregar remanente tesoría, etc. etc. E eu penso que a mellor explica un pouco a, a dinámica na que, na que se está, non? Hai cousas prometidas que, es, que costan moito facelas, claro, hai promesas que parecen sinxelas e despois... Eh, remunicipalizar un servizo. Remunicipalizar un servicio é moi fácil de... Vamos, é moi emblemático como, como liña de actuación. Aparentemente, pois, pues, podría ser sinxelo, pero despois ten unha complicación na toma de decisión importante, porque xa temos unha, hai buscar as maiorías que non hai tan claras, e logo técnica asombrosa, e agora mesmo cada vez se está complicando máis, incluso... E o que hai que, o que, hai que ver na claro. hora de remunicipalizar un servicio é se iso vai a favorecer ao ciudadano, Indudable. se vai a salir máis barato, se vai a ter un servicio de maior calidade, se vai a ter unhas prestacións uh -huh. máis importantes das que tiñe, etc. O que non se pode facer, é, como decía, eu quero lle moita Rubén Cela, un grandísimo eh, concelleiro na cidade de Santiago, pero non se pode decir que non está de acordo ca filosofía de, de ese servicio de, da grúa e da hora, pero por cuestións ideolóxicas vai a decir que sí, oiga non. Por cuestións ideolóxicas usted diga que sí a outras cousas, pero non un servizo que necesita a, a cidadanía de Santiago. Na miña opinión, vamos, eu creo que que eso vai por aí. Sí, sí eu... non, no, son, son decisións eh, que son hubo... moitos perfis, e eh, dos, dos traballadores que están aí, como, Yo, como se soluciona iso. Sí, entendo que é un, unha decisión que aparentemente parece A mí da, pero muito... é complicada aparte parte que ten que ter unha fundamentación, todo de acordo que debense facer as cursos, tendo un contado, supoño que terán algún algún estudo, a me... algún estudo a, feito, A hora no? de de facer promesas electorais, pois vemos mm. como con con medidas como esta que moitas veces non son realizables, non? Eu sempre apelo nestes casos a cautela, é claro. eh, decir, pecar de menos que de máis eh a hora de prometer medidas estrela como era da remunicipalización mm. do guindastre da hora, porque ao final estamos vendo como eh pasou, chegamos ao coedor do mandato e é unha medida eh, completamente irrealizable. Entón, eu, é unha medida unha medida que que considero oportuna sempre cando pois como como acabas de de apuntar Pepe Beneficie o conxunto claro. da cidadanía e o que é o o concello, non as arcas municipais, pero que non pode eh, ser dar por feito isto e e despois non poder facer nada porque técnicamente é moi complexo, claro, é que isto das... non é unha cuestión de chegar e no. poder claro, e poder efetivalo. É dentro claro. das prioridades dos cidadanos non está esa historia A, min, vamos a ver, o cidadano o que quere é que cando abro o grifo pola mañán saia agua limpa, vivible e abundante cando vai polas rúas que, que, claro, que, claro, que estén limpas para, e, que, e que non teñan opción. baches que o tráfico sea fluido que se poida circular pola ciudad que se poida aparcar en Santiago, eu repito e reitero como decía Paco Vázquez están expulsando os automobilistas da cidade que pagamos todos impostos, ou están nos desviando a parkings públicos ou privados que son insosustibles, insostenibles. Claro que sí, inso sí, inso si, eso, si, eso está payas. acompañado dunha serie de medidas, un plan de mobilidade, claro. pois pues, que fomente o transporte público ou sí. a marcha P, que claro, fomente claro. pois pues, o mellor aparcairos disuasorios xuasorios onde poder deixar os coches a un prezo pois pues, de vale, vaya, sí. sen ter que sen sí. ter que estar pagando en cada aparcadoiro, pois pues, Estaría bien, ¿no? Sí. Que se expulsasen claro, claro. esos coches, pues siguiendo modelo de Pontevedra, sí. por ejemplo. Pero hay que dar alternativas. Pero entonces sí. hay, que, hay que favorecer claro. pero la medida una alternativa tiene que ser completa. Y ahí es donde vamos al origen. Al origen ¿eh? es no me hables de una calle en concreta, háblame de un proyecto de ciudad. Es decir, no me digas concretamente que se va a dejar de aparcar en esta calle, háblame de qué va a pasar con las personas que quieren llegar a esa calle y a la otra y a la otra y cómo está previsto esto de una forma global y para eso tú tienes que tener en tu cabeza eh, la, el Santiago que quieres de todas formas, y yo defensa. no veo y yo no veo repito como vecina que haya un Santiago en la cabeza de Martínio Noriega y si lo hay entonces tiene un problema de comunicación y entonces necesita ponerse en manos de especialistas de vuestro sector para hacernos para hacernoslo llegar a los ciudadanos porque yo realmente yo he vivido de niña con alcaldes eh, de esta ciudad a los que en sus primeras etapas todos los santiagueses, creo que como ocurrió en La Coruña en su momento con Paco Vázquez, le votaban nuestros padres, a lo mejor con independencia de la ideología, porque le dio la vuelta a Santiago, porque sabía lo que quería bueno, para Santiago. Pues Pontevedra. Claro. Que Pontevedra es y que... eso ha pasado y todos lo reconocemos, Pontevedra ¿no? Tiene un modelo de ciudad con Pontevedra. Premiado y, y va más allá de la ideología sí, sí, de las personas, sí, sí, porque al final es lo que está diciendo Pepe. La, la gente lo que quiere es la práctica del día a día, vivir en una ciudad mejor, entendiendo por mejor. todos os servicios que necesitas como ciudadano e sí. eu, en Santiago eso non lo veo sí. non veo que Santiago mejore desde ninguna perspectiva de todas formas, eu, en defensa do alcalde da corporación actual, o problema que eu acabo de citar de os aparcadoiros eh, o tráfico non é un problema que crearon eles este é un problema que ven moito atrás, ven xades de xerardo esteve recordade que fai 20, 30 anos naceron os núcleos de Sigüeiro e Bertamiráns. Sí. Por que? Porque Santiago expulsaba, non se podía mercar un piso aquí. Hasta... Nin había un plan xeral de hasta ordenación urbana. A construción de área central era claro. era absolutamente imposible. En Montero imposible. Ríos, Montero Ríos foi unha rúa que ele encontrou planificada. Que ocorre? Que están planificando outra aquí, aquí abaixo en Pitelos ou por esta zona, Castro onde van a Pero que eran obras que xa viñan de do anterior Dale. goberno municipal, o que están facendo é e... Bueno, seguir a, a Estela. Que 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 son, son unha das cuestións que lle que lle atacan claro, este goberno municipal, es non? O diámetro. feito de non ter ningunha obra propia eh pues, pois aíndas, das actuacións xa planificadas por Poden corrixir as anteriores ¿no? sí, hai que dicir que parece que Santiago ten mala sorte con algunhas obras destas como, bueno, o da rúa de San Pedro de Faianos xa cantas veces só sí. que levantar a rúa unha vez e outra vez Monterrey os ríos deu seus problemas e cada unha que se fai destas parece que non sí, temos sí. moi boa sorte en afrontar de xeito definitivo as obras non Yo, yo non me dedico ao mundo de la obra ¿vale? sí, non no, no tengo, no tengo pues. ningún conocimiento técnico desde a má absoluta ignorancia yo creo que hai cosas que non se pueden tildar de mala suerte ¿eh? no sé. con, con, toda, con todo o respeto porque yo, por exemplo que, que trabajo que trabajo Al lado pegada a Monteros Ríos, que acaba de, de reformarse, el primer día que dieron la obra por finalizada y que lo habréis visto en todos los medios de comunicación, es que el agua. La recogida de agua estaba canalizada en el sentido contrario de la vertiente. Dime de verdad, si eso es una cuestión de mala suerte, es que parece una toma de, o sea, de broma, dices, pero de verdad pasan estas cosas. O sea, de verdad no hay nadie en un ayuntamiento que tenga empresa, capacidad en una obra eh? de este tipo, en una obra de este tipo. No hay nadie que Con tenga todo, capacidad. Los pregos técnicos y los sí. administrativos dos, de este tipo de actuaciones es que recogen también que es esa propia empresa que en se eh, nadie supervisa, nadie claro. lo ve Nadie claro, se da cuenta eso, María, de Que se encargue ah, de, no de, de no rectificar es que a, a la gente nos cuesta comprenderlo O nos cuesta comprender que se pinten Los macaquitos del paso de cebra Al revés, o sea dices Pero isto istos es cierto. Ver, no ver, o sea, pero creo que iso tam pouco Gober, realidad, es que no arena do Gober, dos gobiernos. Por iso digo que páreseme que é mala suerte eh, Non fora que fora, que fora un no oh, ferrol <laughs> sí. que despois dun arranxo dunha praza non non xiraba o autobús, chegou o autobús bueno, a Santiago. Eh, foi na plaza roxa, aquí. en algunhas ruas na Ponte Pedriña, que son rúas de nova creación, o novo ensanche, porque estamos criticando e humanizando un Sanche sí. eh, que se fixise nos tempos do franquismo. E hai un novo ensanche Que fixeron unhas rúas, topaste cun autobús de frente, sí, sí. tens que parar e retroceder. Aquí mismo en San Lázaro hai unha rotonda que ven un autobús de de, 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 de en dirección a Santiago e sí, tisales. Ta sí. cidade topas ten esa rotonda con con ese autobús e non sales. Sí, sí. Pero problemas de obras hai en outras partes no en ronda, acaban de inaugurar un hospital que ten os ascensores onde non poden baixar as camillas. Los enfermos, ¿no? Sí. Ya, bueno, Entonces, pero ya sabes aquello de que mal de un mucho, de logo, ¿no? Con pues no hay cuestión claro. de, de 20 días. Serán sí, sí. unas obras de un hospital que tenga hospital que tenga 6 años. lo que pasa es que, María, si acompañamos el hecho de que, como tú acabas de decir, que es una crítica efectivamente que se está realizando el Ayuntamiento a esta corporación, no hay una sola obra, por decirlo de alguna manera, que se haga instancia de ellos. Simplemente están haciendo aquello que ya estaba eh, planteado. Eh, Continúan sin hacerse infinidad de obras eh, que estaban aprobadas, previstas y que son muy importantes para la ciudad, como estábamos hablando de Avenida Villagarcía, los problemas que ha habido, etcétera, etcétera. Chica, que lo, que, que lo poco que hayan hecho encima sea con esa lentitud y con esa problemática, pues mmm, cuesta comprenderlo, porque es que a la gente le trae muchos problemas en el día a día. Si una obra iba a terminarse en ocho meses y se convierte en dos años, y encima cuando termina hay tantísimos problemas, pues la gente, lógicamente, pues se molesta. E non é fácil. Vamos é a cambiar, vamos a cambiar aquí. de tema porque teño, moitos aquí no guión e <laughs> non nos vai dar tempo. E <laughs> bueno, de Santiago, pois pues eso, estes días tamén xa valoramos eh, tamén estes dous anos de mandato en, en programas anteriores e bueno, e agora fixemos así, digamos, un resumen final, non? Esperemos que a os próximos bueno, pues... dous anos pois cambiamos. Como epílogo, sí. claro, apuntar que ainda quedan dous anos que pois, para realizar todo que se, claro. todo que se expuxo. É tempo sí. suficiente como para poder sí. levar a cabo distintos Dent, proxectos. Dentro dun de ano volveremos a facer valoración e <laughs> <y> dentro de dos <laughs> xa, farán os tiradais. Tenen anos de experiencia acumulados sí. que llevan a, a el, ser útiles. E a remodelación se seguro que responde que un pouco a eso. A decir, visto o que visto, vamos a tratar de, de, de facer, de reorganizar, detectarían tamén as súas Pues, non? Mm. Eh, bueno, en Galicia eh hai dous teño apuntados aquí dous asuntos de tipo económico, financeiro, un deles financeiro e eh, foi noticia de impacto e sobre todo para para a nosa terra a compra do Banco Popular polo polo Santander, polo pola sencilla razón de que no Popular estaba o pastor, que é a segunda quizás segunda entidade galega despois da de banca hoxe E, e bueno, eh, estes días eh, pois parece ser que no Santander pois, eh, o problema que teñen os, os minoristas os pequenos accionistas pañes a buscar unha solución e despois tamén hai outro, outro frente pois está selle pedindo que manteña digamos, a marca ou unha certa autonomía do pastor non sei como, Como vedes estas cuestións, eh, Antonio? Pois, bueno, pois é unha cuestión delicada. Eu entendo como que o Banco Santander si comprou Popular é porque na situación que nos din que está, que sabemos, é porque compra unha carteira de clientes e, e un mercado, non? E, e entón, claro, aí temos un problema, a me parece gordo, e repetir algo das experiencias previas pasadas nas que penso que aí hai que meter tomar alguna medida e tratar de aclarar as cousas e é, sobre todo, eses accionistas que eran clientes do banco que na maioría accederon á ampliación de capital que fixo popular pois fai uns meses e que de repente o seu capital vai a cero iso é difícil de entender e difícil de explicar había unha información cando eses, eses accionistas suscribiron esa ampliación de capital, unha información económica do banco avalada por unha serie de institucións que dicían que o banco valía x e, polo tanto, as accións valían tanto. E hai accións, eh, clientes do banco que, con toda a boa fé e confiando nas institucións, dixen, bueno, pois, unha forma de invertir é vou comprar unhas accións do banco do que son ademais clientes. Claro, que de repente, en, prácticamente, nunha en operación, en unha semana, que empezan a ir as cousas mal e que non é que caen as accións o 20%, porque os mercados ten... Non, non, cero. E usted non ten nada a partir de aquí. Usted sigue sendo cliente do banco, pero acabamos de eh, reducir o seu capital a cero. Eu entendo que para o Banco Santander, e eses que agora son os seus clientes, un... será un tema prioritario tratar de darles unha saída um, razonable, porque é parte, eu penso que deve ser parte da estrategia da empresa a hora de adquirir o, o, o banco, non? Mais alá dos aspectos económicos. Entón, Como é posible que... Pasou antes con banquia, non? Eh, cando sale a bolsa e valen as accións, non sei se eran 4 ou 5 euros, e de repente pasa un ano e aquilo varía céntimos. Bueno, ahora estamos vendo o que pasou aí. Aquí o que se di que pasou son estas operacións, que é outra cousa... Aquí, como diría Iglesias Corral, pasou o que, que pasou. Si, sí, efectivamente. <laughs> pasou o que pasou. Pero esta historia destas de operacións a corto, que son a das que tiveron proibidas durante tempo durante uns anos aí na crise, 12, 13, cando había a crise dura e a crise bancaria, e o melhor hai que pensar que hai cooperacións destas que hai que tratar de, de envidiar Antonio... de, de alguma maneira, porque hundir eh, eh, o mercado eh, é relativamente fácil, e xerar pánico, que ao final este é unha operación a que hai unha caída de valor, por unha serie de operacións que eu tampouco sei os detalles, ni moito menos, pero bueno, do que é información pública, e, bueno, aí pode haber intereses o de, de xente que con esas operacións venda as accións confiando en que van a baixar para comprar as máis baratas e devolverlas, vale, eso, se si os un de so valor hasta o feito de que os clientes retiran os fondos esa é a explicación que nos deron, non? É que o día siguiente o banco non podía abrir as portas porque non tiña para, para devolver os cartos a xente que estaba retirando masivamente os depósitos e, e non podemos facer nada, e non hai forma de... Non sei. De, que, que, pasou, ahí? que, cambiou tanto en tan pouco tempo, sí, non? De feito... O que, de feito en Liberbank que parecía Liberbank, sí. que parecía e que día, o día seguinte tomaron medidas e entre ejemplo, eles tomaron a medida de que non se podían levar a... a cabo Operacións de acordo porque parecía sí, que, sí. que o seguinte víctima dos iba a ser sí. eh, Liberbank, igual sí, sí. empezamos a pensar uh -huh. eh, que non é tan difícil montar uh -huh. unha, sí, sí. bueno, non é tan difícil para inversores e grandes inversores e tal. Claro, a María Olleya, sí, apuntaba que, que que o que é evidente que fallaron unha vez máis os mecanismos de de control, non? Tanto por parte do goberno central como por parte da Comisión Nacional de Mercado de Valores e por parte do do Banco de España, o que non ten sentido como como se apuntaba anteriormente é que adquiras unha unha acción supostamente por un valor e que esteas comprando palla, esteas uh -huh. comprando nada, quero decir, esos son eh Son cuestións que teñen que estar supervisadas e aquí unha vez máis, como xa estivemos vendo antes con todo o desmantelamento do, do sistema financeiro galego por poñer o exemplo aquí, pois, pois fallaron. Eu creo que hai que abrir unha investigación ao respecto e o primeiro que hai que facer é garantir, eh, como ti apuntabas, bueno, pois, eh, garantir o camiño ás persoas que se, que se viron de algún xeito estafadas, entre as están tamén as traballadoras e traballadores que adquiriron esas accións tamén en parte por verse coaccionados e coaccionadas por parte da, da empresa, e garantir non só so iso, senón tamén os postos de traballo indirectos da, que, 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 promo, que, vamos, que promove ou que mantiña o Banco Pastor, non? como no caso das, das empresas auxiliares. Entón, nese sentido, segundo que están advertindo traballadoras, traballadores e sindicatos, é fundamental manter a marca Banco Pastor asentada aquí e eu apelo, pois neste caso, a Xunta de Galiza que non quede de, de mera espectadora e que actúe eh, de diferente maneira que actuou cando permitiu que se desmantelase aquí o sistema financeiro galego sin que acontecese nada. Lembro que en 2009 ou en 2010 tiñamos aquí as caixas, tiñamos o Banco Gallego, tiñamos o Banco Pastor, eh, tiñamos un sistema financeiro propio que axudaba a financiar proxectos de economía productiva e a día doxe quedamos en nada. As caixas venderonse, primeiro fusionaronse, despois bancarizaronse, prende, venderonse prácticamente a prezo de saldo, eh, o Banco Venezolano, ao final, pois a menos dun ano xa, eh, cos seus beneficios, comprou esa... Esa, bueno, pois, o banco resultante, non Nova Galicia Banco, e aquí o que vemos é que quedamos en nada, e eh, que hai neste país, pois entre cinco entidades repártense todo o todo sistema financeiro o 90% do sistema financeiro bueno, Ese é a, a tendencia do a mercadeo, non podo máis que estar de acordo con todo o que acabas de dicir e o que acaba de dicir Antonio hai tres perxudicados claramente os accionistas que compraron, mercaron esas accións fiándose da información oficial que fai nada o Ministro de Guindo estaba dicindo que o Banco Popular non tiña absolutamente ningún problema Corralor, o Gobernador do Banco de España fai 15 días ou tres semanas, fixo si que non podía falar do asunto, pero que non había ningún problema no sistema financeiro, na banca española. Entón, a xente, si callas, a xente es, do común Conseguindo co símil futbolístico de antes Era como cando confirman os entrenadores dos equipos que está, que está a punto de caer <laughs> sí. claro, claro, A xente normal claro. mercou acios Pero sí. o problema que apuntaba a ti É que moitos empregados sí, sí. Tiveron que mercar acios por imperativo legal Da propia xestión Da propia xestión do banco esas... Entón, agora, sí, sí. estes empregados Van a quedar Quedaron xa, sin recursos e van a quedar sin emprego, porque as 200 oficinas, sí, sí, claro, o Banco claro. Pastor, o Banco de Santander, con todos os respetos, a xestión do Banco de Santander, é un auténtico depredador en ese sentido. Vai arrasar con todo. Bueno, sí, o no Banco que hai de sucursais, e sobre todo que afecta claro. algo rural, no, en este caso... No caso de Banesto. Claro, claro que consecuencias... Era cliente de Banesto e coa, coa fusión desapareceron as oficinas e onde había tres sí. queda unha docencia. Que consecuencias ten para Galicia? unha fundamental, a exclusión financiera. Vai haber moitos concellos que van a quedar sin oficina bancaria para que os xubilados, a xente das aldeas que non se desenvolve moi ben por internet, ainda non nos desenvolvemos outros que somos urbanitas, bueno, quede sin esos servizos Eh, en presencia en cercanía. Eso por un lado, es decir, van a sobre ser sobre todo no no rural. Claro, no rural es ser rural, efectivamente, porque na el... cidade tres distintas alternativas. Entonces, esos van a ser es... hai outro persoixe importante para Galicia, a Fundación Barrié sí. era un foco de cultura. Tiña eh, bolsas de estudio, eh exposicións, publicacións, conferencias, un foco irradiador de cultura. Bueno, a corto plazo, por moito que digan os periódicos, vai a, esmorecer, porque bueno, alimentábase dos recursos que tiña perdeu tamén todas as accións, eu non sei o sí. que tiña ali. De as accións quedaron reducidas. A sación. maiores tiña, penso que parte do patrimonio das oficinas e Tal. do banco quedaron lle na fundación, sí. entón terá algo, eu penso que ten outra forma de financiación por vía pouco de pouco a pouco vai a alquiler, a rentas é e demais. Es Pero eso tamén pode depender se si o banco cerra oficinas e tal, moitos estarían vinculados ás propias oficinas do banco. Sí, Estón sí, eu sei. Sí, sí. Eu tamén son opino como a ti, María. Eu creo que o Banco de Santander diría darlle unha volta a manter a marca do Banco Pastor, porque ten unha vinculación histórica con Galicia. É unha marca importante neste país. Incluso, por suposto, moito máis importante que a marca Santander. Sí, María. Te... Sí, bueno, yo un pouco al hilo de lo que decía María, eh, yo creo que en esta ocasión, non digo que en, la, que en anteriores non debiera haber sido igual, pero creo que en esta ocasión eh, la Xunta de Galicia sí debe de tener un comportamiento activo, porque efectivamente por esa vinculación a la que se refería Pepe de Galicia con, con esta entidad, es que son eh, un porcentaje muy grande los eh, pequeños eh, accionistas eh, gallegos los que están eh, afectados por esta situación. Y luego, desde un punto de vista más jurídico, decir que... Eh, de no querer evitar el procedimiento judicial que se van a haber abocado a ello. Eh, el Banco Santander va a tener que, que buscar una salida, va a tener que buscar una salida porque es que no estamos hablando de una situación lejana en el tiempo, estamos hablando, decía Antonio unos meses, fue un verano concretamente, sí, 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 sí. estamos hablando de una ampliación de capital de 2.500 millones de euros es. que eh, precisamente, menos de un año, efectivamente, entonces eh, no hay tiempo para justificar un cambio en la situación, eh, que pueda llevar a lo que finalmente ocurrió, salvo que entonces pensemos que la información fue una información falseada, edulcorada, manipulada. Oh. O, si, hay, si se cruzó algún otro elemento, como puede ser con esos precios, tenemos que empezar a regular alguno de estas cosas. Puede ser, ver, porque no puede, porque entonces provoca una inseguridad absoluta, provoca una porque, inseguridad al, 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 al pequeño claro, eh, accionista eh, claro, claro, absoluta, claro. que de alguna manera tiene que estar protegido. O sea, no estamos luego, hablando de un banco familiar de estos que no, había no, ahí, no, estamos no. hablando de un banco como era o Popular, claro, sí, no, por no, dentro, hay, luego no, con respecto a los mecanismos ah. de, de supervisión, porque quiero decir esto está perfectamente regulado sí, como sabes. Entón aquí, que papel desenvolveu a Comisión Nacional do Mercado no, de yo Valores? yo creo que aquí tiene que haber una. Que papel desenvolveu o Banco sí, o, o Banco de España? Yo creo que ao Que tiene que haber una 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 ¿Qué comisión que que tiene que investigar sobre que tiene que, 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 tiene que, que, que claro, una a quen serve? Unha auditoría a fondo claro, claro. que ven además sí, pero de determinar. No, é dice... no, no alucinante no porque o no que saíu xa estes días é, bueno, vostedes tres miden outra cousa. Non miden a resistencia do banco ante situacións tam, senón miden a solvencia. Solvencia sí, pero hay otras circunstancias, entonces esto no lo estamos midiendo. Entonces, ¿qué estamos, qué estamos claro. valorando? Estamos o sea, valorando las relaciones a mí, entre distintos tipos de activos. El otro día tengo... me decían, en, bueno, eh, concretamente en, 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 una, en un establecimiento comercial al que acudí a hacer una gestión, eh, me decía la, la gerente, que es eh, eh, clienta ¿no? de, de esta entidad, me decía que... Eh, la, los trabajadores, muchos de ellos, pues que había habido ingresos por urgencias, que había habido problemas pues, cardiológicos, ¿no? de crisis de ansiedad, taquicardias, bueno, distintas manifestaciones de, de, de la situación de nerviosismo que estaban viviendo y, y decía que, que, claro, que es que en este caso se juntan muchas cosas, porque se junta, por un lado, como decía Pepe, el de todos conocido fama del Banco Santander de mm, pasar eh, por donde pasa, no deja, que no crezca la hierba, ¿no?, entonces, ese miedo a qué ocurrirá con mi puesto de trabajo. Pero es que luego hay otro añadido, que es eh, que muchos de esos empleados se vieron abocados a invertir sí. sus ahorros precisamente mm. sobre la... Vamos a decir coloquialmente, amenaza de que con eso se, sal se salvaría precisamente no, a la entidad. Luego, la cantidad de familiares. Objetivos que ya marcaban. marcado. La cantidad de familiares alpicados. Familiares de los propios empleados. Es decir, es que hay empleados que no solo su capacidad de ahorro estaba ahí invertida, sí. sino que se ven ante la situación de que han llevado ahí. A sus padres, a sus hermanos, a, sus, a las personas cercanas. Porque no podemos olvidar que esta, esta entidad tenía una connotación todavía en Galicia de banco de confianza. Uh -huh. Entonces, la gente, una vez más, como ocurrió en su día con las preferentes, se sí, fiaba sí. de. Porque ver, todavía son había. Cosas de, estamos sí. hablando de cuestiones diferentes. Totalmente, o sea, no pero hablo de. Hablo del principio de confianza. Claro, Por supuesto, claro. yo estoy hablando del principio de confianza que todavía sí. la gente tenía en esta entidad, porque la sentía todavía como nuestra, claro, como propio, como propia, como efectivamente, a también hay sí. algo que que me preocupa eh, especialmente y es que, que a mayor oligopolio, non, eh, máis dificultades para para acceder ao ao sí. crédito. Isto vai eh prejudicar de maneira importante os sectores productivos de deste de país. Estamos vendo como nos últimos anos por este proceso de centralización e concentración bancaria que xa estaba deseñado desde desde antes da crise e no que afondaron tanto os gobernos do PSOE como do PP estamos vendo as repercusións nefastas que teñen para este país e a drenaxe que hai de créditos eh do, os depósitos, os aforros galegos como están servindo para outros territorios, para enriquecer outros territorios e aquí moitas familias, pequenas empresas non poden acceder a eses recursos para investir en unha economía productiva. Eso sí, sí. repítese outro feito máis. Eh? Os xestores marcharon, algúns que marcharon fa tempo, con unha porrada de millóns de, de indemnizacións tamén eh? que, tampouco deixemos pasar y, de lado. E eh? con pouca antigüedade. Eh, bueno, bueno, y, años, Pero, eh, por lo menos, pero, a xestión moi brillante de, parece que non foi. Non, non sei, o sei, foi... Informado ao sí. o periódico desta de casa, o Correo Gallego, sí. ante precisamente dese de tipo de, de indemnizacións multimillonarias dos xestores que é un auténtico escándalo, de verdade. Sí, en este Eu creo caso, que... é unha empresa privada sí. sí. e, vale, podes dicir, claro. ten sí, sí, sí. Claro, dereito, tal. no caso pero... da banca con carto que se... Claro, quero decir, cando hai axudas públicas polo era... medio, como, claro. como, como aconteceu pero, aquí... Pero, pero aquí es, esa, era privado, te... pero os accionistas... Pero esa xestión perxudicou sí, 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 sí. os ciudadanos, ah, non é esa Entón, hombre, claro. hombre hai que premiar cando se obtén algo a favor de pero non premiar a de incompetencia. Que, cambiando tamén de tema, pero engancho por aí, Decíades que isto vai repercutir, por suposto, nas empresas galegas que cando acudan ao crédito, a buscar crédito, van o ter difícil, salvo indites, que non necesita ir, que de momento non necesita ir a ir aos bancos a pedir cartos. Non? E, eh, bueno, e bueno, é que digo isto porque esta, eh, onte se presentaban os datos do primeiro trimestre fiscal, de febreiro a abril, e, eu, e, e sigue crecendo, a empresa sigue crecendo a un ritmo bueno, que xa nos ten acostumbrado, de un 14% ou 12% en ventas, 18% en beneficios, e bueno, y todos os parámetros en emprego, máis de 2.000 en España, e, e, pero produces tamén eh, nun momento onde hai unha certa polémica polas doazos que, que fai a Fundación Amancio Ortega a, a algúns hospitais públicos, non? polo tema doazos que son de equipamento para a luta contra o cancro. Non sei que queredes comentar. Eu vos pido rapidamente algunha destas cuestións. Eu, eu dous apuntes só. Sí. Con respecto á xestión empresarial, bueno, Inditex, supoño que terá as súas eivas, como teñen todas as empresas, porque a prefección non existe, habrá que tender a ela. Non? Pero é unha empresa que sabe planificar, organizar, dirigir e controlar. Encontrou o mercado e sabe responder ás necesidades e satisfacer as exixencias dese mercado. Eu creo que desde o punto de vista empresarial, chapó, non hai máis que decir con un crecemento dun 10%, cunha creación de emprego de 1.668 no mundo, 2.200 e pico en España. Entón, nada. Con respecto ás doacións, a, pol, a gran polémica na que se baseou algunha xente foi non, non, a sanidade pública Ten que ser sostida con recursos públicos, evidentemente. Solo faltaría. Sanidad pública con recursos públicos. Agora, eu non lle fago ascos a unha doación de don Amancio Ortega de equipos de última generación, que ao mellor os hospitales públicos teñen vos equipos para detectar diagnosticar o cancro, sobre todo o cancro de mama, me parece que era, máis tipo, teñen vos equipos, pero igual non teñen o de última generación. Oiga, 325 millóns, repartidos e ben empregados, pois poden facer que moitos hospitais ou ambulatorios se fagan cun aparato que sexa moito máis eficiente a hora de detectar e diagnosticar o cancro, que é un problema que a xente que o sufre, bueno, eu escoito moito a radio, son un radioadicto, e non hai máis que escoitar os ointes cando intervenen as emisoras, falando, oiga, eu estou afectado polo cáncer, é bendita eh, doación de don Amancio Ortega. Sí, eu, eu, vamos, en relación ao das doazóns e ao mecenado, eu penso que pouco hai que decir, en sentido de que é unha fórmula de, de financiamento bastante esta, estandarizada, desgraciadamente máis estandarizada en outros países que no noso, porque aí sí que o noso ordenamento non é moi favorable para permitir operacións que son máis comuns en outros, en outros países, non? polo tratamento fiscal, sobre todo o que teñen. Non? Eu, o meu único que, que puñía unha prevención é que ás veces que non se trate de cubrir precisamente con algunha operación destas que ten, home, ten un efecto, digamos, positivo cara a persona que o fai, o sea, un, esa, esa liberalidade e tal, pues, eh, barnizarse Que, non se, que non sustitúa o cumplimento riguroso das obrigas fiscais das grandes empresas, especialmente as multinacionales, como pode indes. Eu diría que Inditex pague todos os impostos que ten que pagar, rigurosamente e despois encima de donazón se adiante, non? Pero, bueno, todas estas empresas, bueno, tratan de minimizar o coste fiscal, que iso é razonable tamén, sempre cando non nos pasemos da liña, non? É dicir, hai planificación razonable e planificación agresiva. Bueno, pois pues hasta onde sexa Digo, pois, pois decir algo, eh. María, tú Sí, Rápidamente. completamente de acordo co que acabas de apuntar, sobre todo cando está aprobado que no exercicio de 2010 a 2014 a través esa enxeñaría fiscal que, que que ese ese eufemismo, sí. non, de como eh eludir de algún xeito impostos, pois eh Amancio Ortega mm, eludiu supostamente 600 millóns de de euros, non? cando agora, pois eso, anuncia que, que vai doar 320 para a compra de, de aparataxe tecnolóxica de última tecnoloxía que evidentemente eh, ben vida sexa. Eu acredito en que, en que a sanidade pública ten que financiarse única e exclusivamente cos, cos impostos que pagamos todas e todos pero para iso obviamente cada un e cada unha ten que pagar o que lle corresponde o que non ten sentido pois que a Mancio Ortega utilice calquera tipo de suterfuxos para pagar menos eu prefiro mm, mil veces que pague o que lle corresponda e que non doe porque ademais coas doazóns como ben sabemos todas e todos pois eh, tes determinados beneficios fiscais non? e o mesmo lado María, e o teño... mesmo, perdón que remato agora mesmiño sí. miño. O mesmo co coas fundacións, non, pola súa constitución. De feito, pois as asociacións de, de médicos e de médicas en defensa da sanidade pública dicían que, que se, se Amancio Ortega chegase a tributar como tributa un médico, unha médica da sanidade pública de, deste país, por exemplo, de Galiza, eh, pois cos máis de mil millóns de euros que gaño ano, tería que tributar ao redor de 320 millóns que son eses millóns os que vai doar. Non Con independencia diso insisto, benvido sexan todo este tipo de doazóns, pois polo menos para, tratar de aliviar toda a serie de recortes que sufriu a sanidade pública nos últimos anos e despois por outro lado a respecto do que comentabas Pepe de, de, de exemplo de, de empresa Eu xa sei que os datos macroeconómicos de, de Inditex son moi bons, pero tamén quería facer unha alusión tanto eh, bueno, pois a esas persoas de países subdesenvolvidos, digamos, que están traballando nunhas condicións deplorables para Inditex, e que favorecen eses beneficios. E despois tamén querería lembrar que, de feito, pola parte que a min me toca, pois, de onde eu son, de, de Arcade, por ali vivimos moito nesta, nesta comarca de, de Vigo e Pontevedra, toda esa eclosión de camiserías que montou xente, pois, eh, para traballar para Inditex como se lles mandou comprar determinada maquinaria para facer determinadas determinada roupa e ao cabo de dun par de anos, bueno, xa xente hipotecouse para poder facerlle fronte a, o negocio e poder pois crear postos de traballo como crearon, etc, etc e a día doxe, pois, esa xente está afogada eh, polos créditos, pois, porque a Mancio Ortega, obviamente, en este mundo capitalista en que vivimos, e de forma lexítima, botou o pecha aquí e dixo, pois é moito máis barato levar as, fábricas a Bangladesh ou a Marrocos. Entón, Mira, a ver, tampouco quero rapun, vender a Mancio Ortega como rapun, un santo nese sentido. Un apunte sobre, eu non, non sei se é santo ou non é santo, non teño, eu non, non o coñezo máis que nas poucas fotos. O que non teña ninguna dúvida é que el paga impostos de acordo con a legislación vixente. De iso non cambio, teño... Hay... Pues Hai informacións de de, bueno, de, Cali, de 2016 que apuntan a esa elusión, bueno, apuntan, apuntan, apuntan esa evasión de 600 millóns de euros que sei sí que está probada, eh? si, informes que así Ten por seguro probado. que se si el non estubera legal a facenda iría por el como va a ir a por Cristiano Ronaldo por De todos os obxetos como dirías, sabes, hai subterfuxos que, bueno, xa vimos a lei a lenda fiscal, por exemplo, hai muitísimos mecanismos que dos impostos, non falaba dos da máis en concreto, do grupo Inditex, bueno, non hai máis non hai máis Google, o informe que fixo o Parlamento Europeo sobre o grupo inites e bueno, que onde aparece a estrutura de aforro impositivo. A través de, de Irlanda, penso que foi. Sí, si, sí, bueno, aproveitando todo esto, está aí, eh, reflexado e explicado, que non quer dicir que sexa ilícito. Oye, o eu, un, pide, eu pide, deshacer... Un acreditado independentista como Grifols, Uf. que apareceu nas fotos con Artur Mars, erradicó a su empresa, deslocalizó sí, sí, sí. a su empresa a Irlanda. Sí. Hay que despedirlo. Después de a terminar, María. Nada, yo muy brevemente, yo eh, no soy fiscalista, entonces no quiero decir algo que, que no sea correcto, pero haciendo un análisis muy, muy básico, yo digo, mmm, cualquiera de nosotros en nuestra... Eh, declaración de la renta, si nos dicen que podemos eh, sí. presentar un gasto concreto que nos va a deducir, eh, lo hacemos. Si nos dicen, oye, mira, sí. en nuestra declaración trimestral del IVA, si metes la gasolina del coche, te la te deducen como gasto, lo metes. Si te dicen, oye, mira, no seas tonta, que has cambiado las cortinas del despacho, mete lo que te deduce, lo metes. Y eso no es criticable porque forma parte de lo que la ley el prevé ejemplo, ha para hacer. Lecito, Entonces, ¿no? a mí es que me parece absolutamente de forma de forma demagógico de que los doctores y doctoras de Madrid, como tú dijiste, no que lo digas tú, me refiero a ellos, no hagan una eh, valoración del estilo de si Amancio Ortega... Eh, pagase el pues, mismo dale, impuesto dale, que, nos, que, res, que, no, que nos corresponde pagar a nosotros en la misma proporción como médico mire es que no siga con el razonamiento porque el razonamiento parte de un error falacia, parte de un error falacia, y es que no Amancio Ortega no es médico no tiene la nómina no. que usted tiene no le resulta la aplicación falacia, la carga impositiva que le resulte a usted y por lo tanto toda esa eh, paralelismo que está usted haciendo viene mal desde la base sí. Amancio Ortega tiene unas sociedades unas sociedades que tienen que tributar de acuerdo con una horquillas y de acuerdo con unos eh, principios aplicables y lógico es porque las empresas normalmente la gente las crea para ganar dinero eso, porque eso no son una ONG ni las hacen para jugar a las casitas como cuando no, yo era una niña entonces es normal que dentro de lo que la ley le permite sí. intente que le resulte lo más lo más eh, positivo sí. posible y a mí una vez que hago ese análisis voy al siguiente que es por lo tanto, no tiene ninguna obligación, ni moral, ni de ningún otro tipo, para hacer la donación. Y aún así, vale. la hace. Por lo tanto, sin perjuicio de las obligaciones que le corresponde al Gobierno respecto de la sanidad pública, a mí me parece una medida pues, eh, de aplauso. Y eso con respecto a lo mercantil y con respecto a lo. Eh, a lo que es el día a día de, de, de Inditex, a mí podría hablar mucho sobre Inditex, pero, no pero estoy viendo no a Luis no, no, usted, haciéndome gestos, no, entonces, sí, sí. bueno, nada, lo contaré en otro bueno, momento. Vamos a tener ocasión, porque cada tres meses salen, salen resultados y parece que van esta línea. Termina de segundo, no me aportes, no, eh, me, no obliga, me, que, me obliga, eh, claro. Yo me refiero a Inditex y no a Mancio Ortega. Ahora... que unha multinacional pague de tipo efectivo de sociedades o 8%, cando unha empresa normal paga 20%, se si iso é legal, está mal. Ou as persoas es que ganan no todos no, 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 máis caros. Non, non, a culpa dun sistema, dun sistema que, que permitimos e y... Algunhas vale. empresas que chegan ao límite, outras se pasan do límite e cando no traballamos no, pero isto pon de manifesto bueno, Non es, responsabilidade social Iso é no o, o, no o, no no, o que se chama responsabilidade social Pero non sistema tributario Porque de eso mesmo O que se acaba de principal a mesa, misma... o que queremos saber Todos sí. queremos saber, o mellor é legal Eu quero saber cantos impostos paga, paga mismo... Apple, cantos se paga Inditex E finalmente decidirei se lle quero dar as miñas ganancias a Apple, a Inditex ou a tenda da esquina que fai as camisas Pero de eso mismo se benefician el resto de multinacionales que hai en España que non hacen No, sí, no, no, si, sí, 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 de acuerdo, de acuerdo. Cambia no, no, esa la ley. Tenemos que... Sí. isto que, que, esto, que desde luego, está un muy interesante. Un sistema fiscal no, progresivo. No. Sí. eh, eh siento mucho, pero temos que rematar que xa nos pasamos de tempo, Creo que bastante. ¿no? Eh, muchas gracias aos catro cuatro contertulios eh, que me acompañaron na mesa e a todos vostedes por seguir un día máis con nosotros.